Bueno, vamos a empezar. Buenas tardes a todos. Bienvenidos a este acto de presentación del Festival Intercéntrico Baíña 2016. Bueno, vamos a presentar a xente da mesa, vale? Temos aquí a noso amigo Pepe, que sempre colabora con nós. Samuel Soto, que é o profesor de pandereta e percusión do Grupo Avenida do Centro Cultural. O alcalde, Ángel Doral. Que temos aquí o famosísimo Óscar Ibáñez, que temos a conselleira de Cultura, María Iglesias, e tamén temos a Xaime Esteves, despois de saber quen é, e para él, porque o tiñamos aquí ao lado, lo descubrimos onte, e o pobre está aquí un pouco como así, asustado. Así que nada, comenzamos. Este festival intercéntrico empezou, bueno, pues un pouquiño, un grupo de xente que quería facer que Baíña tuvera un pouco a música tradicional galega. Non tiñamos moita maneira porque eran moitos cartos, por cual, pois, a Comisión de Festas, que sempre xenera moitos cartos para os veciños, pois fixemos o primer festival intercéntrico no que viu xente de Costa Rica, de Galicia, e etc. E que nos visitou Carlos Mundo. Eso foi o que nos deu pé para seguir, porque a verdade que quedamos moi contentos de que ele viniera en incógnito, a pesar de que o día era moi chuvioso, pero foi un éxito que todo o mundo falou dele. O segundo ano puxemos de Irlanda as Ferias Valladolid, Galicia, e como pregoeiro puxemos a Xavier Xurado, que hoxe non pode estar aquí tampouco, pero bueno, que se disculpou. Entón, este terceiro ano queremos seguir. Como xa non estamos vinculados coa comisión, porque foi a maneira de empezar e de arrancar, ahora somos a Asociación Folclórica Alumne de Baíña. Somos 4 membros na asociación, pero somos moita xente traballando, vale? Toda esa xente que ves aí en camiseta axúdanos todos os días en este traballo. A recaudación para este festival é moi difícil, vale? Entón temos que vender rifas, temos un posto na regada que non nos foi a dar moi ben, pero bueno, que tuvemos, vendemos lotería de Navidad, temos bingos, que os veciños veñen a bingo, durante os meses facemos bingo, e ese casi a maior recaudación. Vamos a por unha cantina o día do festival e vamos a vender camisetas. E, como non, unha axuda importante, pois están aquí eles que é o Concello, que todos os anos nos axuda e cada ano nos axuda un pouquinho máis. O ano temos que pedir un pouco máis, claro. E estamos moi contentos de que eles queran colaborar con nós en isto. E, bueno, o Grupo Ardelume fai algún bolo, moi pouquinho, porque é algo moi novo, non estamos moi preparados, pero esta semana fomos a unha boda de Santa Marta, e aí, bueno, os cartos recaudados non son para o festival. Este festival costa moito, aparte de muitísimo traballo, non sei se chegaremos a cubrir todos os gastos, pero bueno, que a xente que ven os músicos, a verdad que se portan de maravilla e fan usos precios excepcionales. Pero vou a pasar a contaros o que vai haber este ano. Eu creo que é un cartelazo. E para iso, hoxe tamén tiña que estar aquí Abraham Fernández, que é o noso profesor de gaita, e tamén é o que sempre está por detrás axudándonos, porque nos, a verdad, tampouco temos tanta idea disto, pero temos que disculpar que tampouco pode estar. Pero Samuel Soto, que é aquí o noso amigo, compañero e todo para nós, vai a falar sobre o cartel deste ano. Muy bien, buenas tardes a todos. Habrá o cartel deste ano impresionante, creo eu. Por qué? Porque xa vamos a superar, en primeiro lugar, o número de días, porque vai ser un festival de Interfon de 3 días en concreto. Unha aposta un poquinho arriesgada por parte da dirección, pero bueno, do que se trata é de ir millorando de ano a ano e de facer o mellor en esos anos. O primeiro día, o día 23, vamos a ter a 3 grupos. Vamos a ter aos coligantes de Buchabane, que é un grupo que dirixe actualmente o gaiteiro de Quel, que é un grupo onde tamén toco. É unha formación moi divertida, verdad? Porque utilizan temas que todos conocemos do folclore, pero lle dan un aire moi divertido. Para abrir o festival, creo que vamos a empezar bailando todos con eles. Tamén vamos a ter a Icasía, que, bueno, de Icasía falará Pepe, que o temos aquí como representante dese grupo, co cual vou a continuar. E como terceiro grupo, temos un grupo que se chama Tischestein, que é un grupo de Santiago, de Nova Fornada, do FOR, e a verdad, o que deles me sorprendeu moito,
levan uns instrumentos moi característicos de Galicia, e fan un folk así moi, iba a decir agresivo, pero non eso, cañero, quizás, pero con moita calidad. Es un cuanto o día 23, sabedes que empezamos fuerte. O día 24, en vez de 3 grupos, a apuesta por parte da dirección foi meter 4 grupos, ni máis ni menos. Entonces, mirad, vamos a empezar o día 24 ás 9:30 da noite. Vai empezar Tradisón, que vai a presentar o seu disco Olvidáchesme por Pobre. Tradisón é unha formación puramente tradicional, onde vais a encontrar tamorido, cantos, panderetas, pero bueno, todo con muitísima calidade, moita experiencia de os anos que les levan no concello. Despois tamén contaremos con magnífico granjeiro que temos aquí, que é Óscar Ibáñez, que nos explicará tamén despois un poquinho a súa formación, o tipo de música que fai, ou que un poquinho nos dará unhas pistas do que nos vamos a encontrar no seu concierto. Tamén tocaremos Coñadeira, digo tocaremos porque eu sou membro de Coñadeira, somos un grupo que este ano estuvemos en Ortigueira, e bueno, viaxamos tamén bastante por o mundo, representamos a Galicia de Orién, presentamos o noso disco, que o vedes aquí, Bicos con Luvas. E para terminar, o sábado, aquí temos o grupo que é o que nos dá o nome de Interfol, que é o grupo Omidi, ven desde Portugal, e fan un folk de raíz portugués con guitarras fraguesas, cavaquiños, pero mezclado con música electrónica. É tamén un grupo así de nova formada que é moi interesante traer aquí porque casi como descubrilos aquí en Galicia e facer un huequinho. Eso o día 24, e rematamos o día 25 con un concierto dunha artista que foi compañera miña, unha Etraz en Vigo, de feito formou unha Rodrigo Romaní, que é un membro de Villadoiro, do cual todos cantamos alguna vez ou escutamos alguna canción. Temos honor de tela na iglesia de Santa María de la Una. E aí remataremos. E vos dará despois alguna sorpresilla máis, porque este é o programa que nos temos xusto no cartel, pero non se acaba aí a cousa. O cual vou a dar paso a Pepe Casal de Icasía, que nos explica un poquinho o proxecto de Icasía, e a Óscar Ibáñez, Antrigo, que é a súa banda. Boas tardes a todos. Eu son Pepe Casal, sou membro do grupo folk de Icasía. Icasía é un proxecto que naceu fai 3 anos aproximadamente e nacemos pois de foliar nos pubs. Teníamos normalmente un día a semana para facer sesións e tocar xuntos e tomar algo, e aí pois surgiu a idea de facer un cuarteto. E somos un cuarteto formado por violonchelo, por violín, buzuki, Samuel e flautas. E a nosa idea, bueno, primeiro, decir, o nome Icasía, que é un nome así un pouco curioso, despois de estar un ano debatindo a ver que nome poñíamos, porque era difícil encontrar un nome que se adaptara un pouco que nos buscábamos. Icasía é unha palabra griega, antigua, do grego antigo, que significa arte, creación e imaginación. E como a música é iso, precisamente arte, creación e imaginación, pois decidimos poñer ese nome. E nos apostamos un pouco polo folk, porque o que nos gusta, o que vamos facendo, e no noso grupo pois hai desde o Xosé, o violonchelista, pois lendo clásico, porque ele é profesor de chelo do Conservatorio de Cangas, e o director, desde Samuel, que ven do folk e do pop, Xela, que toca o violín, que ven desde o tema máis tradicional, profesora tamén de canto, e o que, bueno, pois que veño xa antigo, que xa veño Cangas, entón xa veño moi antigo. E o noso proxecto trata un pouco de facer folk contemporáneo, adaptando as músicas tradicionales, os instrumentos tradicionais, pero facendo un pouco de arranxos, un pouco, pois, con un pouco de jazz, un pouco de pop, para que non caer, tratamos de non caer no tópico da música tradicional típica de raíz, que está moi ben, pero a nosa idea era facer algo un pouco distinto. E, bueno, pues tocamos música fundamentalmente de Galicia, tamén facemos música de fora, porque non nos queremos encerrar só na música galega, que é moi
rica e moi variada, pero queremos ampliar sempre as nosas fronteiras, e desde música da Bretaña ou de Inglaterra ou da zona dos Balcanes, de Bulgaria, e tamén facemos música con voz de rolos. É un grupo no que todo mundo, os 4 membros, aportamos o mellor que sabemos facer e temos tamén composicións. E nada máis, bueno, pues decir que estamos encantados de estar aquí, de que nos contemos vos para vir a tocar a este festival que leva 3 anos aquí arrancando, funcionando e que teña pues, unha vida moi longa e bueno, agradecerle tamén que aposten toda a música tradicional e folk, ¿no? Porque non todo o mundo ten esa iniciativa e iso, pues, de alguma maneira, pues, forma parte da nosa identidade, ¿no? Da nosa identidade como que. Gracias. Muy bien, moitas gracias. Damos de paso a Óscar Grande. Gracias. Boas tardes a todos e a todas. Quero comenzar dando os parabéns, a miña felicitación profunda á organización, porque levamos tempo falando de eso, como traballan a diario arreo por este proxecto, un proxecto que vai medrando, que se leva 3 edicións, pasou por unha xornada a 3, e que son ambiciosos, unha idea do bo sentido, a idea de crear unha plataforma de visibilización da música do Arco Atlántico, principalmente para todos, nesta zona sur de Galicia, e que merece toda as nosas felicitacións por ese traballo que ben sabemos os que estamos na música, os que levamos tamén trayectoria na organización de eventos, espectáculos, o que custa facelos, o que custa levaros adiante desde o punto de vista organizativo e tamén na busca de achegas para facelos posibles. Por outro lado, dicir que hai un cartel magnífico, que penso que vai ser unha edición moi interesante, atractiva, divertida, e bueno, dende a nosa parte, dende a miña banda, o Señor Infantrigo, pois vamos a facer unha viaxe por as músicas de Vodka, Galicia América, unha viaxe que pudemos facer un primeiro contacto aquí en Bayona hai un par de anos, nos espectáculos da Praza do Concello, e que este ano, como novidade, pois vamos a presentar algúns dos temas a que estamos a traballar no novo disco que pretendemos que salga a luz en 2017, entonces pues vamos a ir incorporando tamén temas que iremos presentando dese novo traballo no que estamos agora mesmo inmersos. Dicir que estamos moi contentos de volver a Bayona porque é un punto tamén que encaixa perfectamente no noso discurso atlántico, ese discurso que está un pouco a cabalo entre Galicia e América a través de esa tese do colón galego que parte de Pontevedra, segundo a tese de García de la Vega, que nos leva a viaxar tamén a través da migración por esas músicas de volta, e esa nova do novo mundo que chega a Bayona tamén como primeiro lugar, por eso figura tamén ese traballo que fixemos lendo mar, pois unha das ilustracións que viñémolas a facer naquele momento tamén aquí na Revolución da Carrera Pinta, e bueno, penso que para nós este é un lugar tamén interesante que se enlaza perfectamente no noso, se vincula perfectamente no noso discurso, e por eso encantadísimos de volver a estar. Agradecemos a organización o convite e os animamos a seguir traballando porque penso que é unha iniciativa fabulosa a que lle auguramos moito éxito e moitas edicións e bueno, moito máis a invitarvos a todos a que participedes, que veñades e que apoyedes o festival tamén porque isto se fai para a xente de Baíña, para todos, así que a vosa presencia é fundamental para que se siga consolidando e facendo durante moitas máis edicións. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias. A verdad que é unha cosa maravillosa porque pasamos unha mañá con ele e pasamos de maravilla, hai que repetir, facendo fotos e cousas e bueno, que estamos encantados de que veñan todos aquí. A sorpresa que temos, pois son os pregoeiros. Os pregoeiros non
estar no cartel, intentaremos facer un cartel con eles, porque foi algo así que concretamos ahora estes días. Como pregoeiros, o venres temos a Pousa e Queimán. Creo que os coñecedes, non? Eles estiveron en Bayona, ela cantou o himno de Bayona, eu creo que, bueno, maravilloso que este con nós, ela é amiga nosa, ela é compañeira de Samuel, e aí enlazando, pois conseguimos que viñeran, e creo que foi un éxito. Eso o venres. Pero o sábado vamos explicar a quen temos, que está aquí con nos na mesa, Xaime Estevez Vila, que de área que encontrei aquí en Belesar, isto foi fai un día, eu non sabía que vivía aí, é musicólogo, profesor de gaita, investigador, fixo un estudio sobre o noso patrimonio musical, escribiu algún libro, toca instrumentos como piano, sanfoña, acordeón e gaita, e fundou o Conservatorio Malleiros en Vigo co seu irmán. Actualmente vive en Belesar, entón eu vou pasarle a palabra para que ele nos diga tamén algo. Non estaba previsto que veño aquí, non tiña previsto falar. Pero simplemente agradecer que me invitades, creo que foi para nos mostrar o cuidado. En fin, estamos no mundo da música, do conservatorio, da investigación, nos conocemos hai tempo. E, bueno, eu llevo vindo a 12 anos, en Belesar, e comienzo sempre non demasiado, pero, bueno, cualitativamente sí comienzo a xente que aprecio, porque además está colaborando na onda de Belesar. E, bueno, decir que puedo decir que hai moitas festas en Galicia, e é bo que parte desas festas se dediquen a música tradicional, a música de raíz, a música do mundo, e que este festival que se está na terceira edición aquí, pues é algo a conservar e apoiar, vamos, a razón pola cal cando me invitases non direi que se podía colaborar en algo, pues así o faría, non? Bueno, ainda teño que comentar con vos que se espera dun pregoeiro ese día, porque non sei exactamente o que esperades. Pero bueno, porque si está claro que eu toda a vida metido na música tradicional, empecé a tocar gaita tamén, podía tocar, eu vivo aquí desde hasta hai 12 anos, porque son de nós, nací en Monte, e ya quería tocar gaita con 9 anos, daquela me viñan a buscar todas as parroquias porque non había gaiteiros. Ahora mismo non sucede eso en ninguna parte, e eso debido porque, por sorte, pues hubo un desenvolvemento da música tradicional que chegou a todos, que se popularizou, hai moita calidade, hai moitos bons gaiteiros e gaiteiras que ahora mesmo nos poden representar, e parte desa mostra de que hai calidade pues este cartel que agora se desfacer para estes días, que dentro do panorama da música, das festivais de música, pues é algo a conservar porque hai algúns, pero máis ben poucos, por lo tanto é algo que hai que reconocer. Pues nada, que teña moito éxito e que salga ben para todos. Bueno, vamos a dar paso ao noso alcalde a lo que pensa él do noso festival. Pues bueno, primeramente dar las gracias por esta invitación a Delumi, como he dicho, aunque sois 4 miembros, pero realmente hacéis una gran labor, a pesar que tengamos aquí que es unas maravillosas azafatas en la porra también, toda la gente que está aquí trabajando. También quería dar las gracias a la Corporación Municipal, porque hay una buena parte de la representación de toda la Corporación Municipal aquí en este acto y entendemos que es muy importante, realmente, aunque el acto en sí van a ser estos 3 días, el 23, 24 y 25, el protagonismo, pero a veces las presentaciones también son muy importantes. Y es bueno que ellos y toda la gente que está aquí, pues al final apoyemos todas estas iniciativas. Como felicitarte siempre a ti por todo lo que estás haciendo por esta parroquia, realmente que a nivel cultural los estáis haciendo, la verdad que es así. Como vemos a todos los que nos acompañan en la mesa, también está María, la concejala de Cultura, pues como no, pues toda la persona que nos va a leer el pregón, que al final es unión, porque lo que está haciendo la música en este caso pues es unir una parroquia que es Belesar, pues con una parroquia que estamos aquí que es Baíña, como no todos los músicos de folk, y bueno, pues como dijo antes Óscar, pues sí, sois ambiciosos, lo que pasa es de un día
la siguiente edición, que fue el 15 de julio, otra vez un día, y ahora pasáis a 3 días. O sea que el año que viene, que será la cuarta edición, pues serán 4 días, ¿no? Y también daros las gracias porque al final, pues mira, no es broma, pero bueno, nos coincide con la campaña electoral y el 24 es el día de reflexión y ahí sí os voy a garantizar que por lo menos yo sí estaré, porque el día de reflexión me vendrá de maravilla poder escuchar esta música, que la música folk es muy relajante. Todos los demás que vengan los demás días, que vengan también el 23 y el 25. Pero yo sí estaré aquí por lo menos el día 24 y nada más, daros las gracias, sí que será un éxito, esperemos que el tiempo nos siga acompañando, ¿no? Como aquella primera edición que fue un temporal y bueno, el tiempo seguramente que nos acompañe y que seguramente que lo hagáis de maravilla con todas las personas que intervinieron anteriormente y que al final, bueno, pues es eso lo que dicen desde la música como otros factores del arte, de la historia nos pueden unir y en este caso seguramente si nos unan un poquito más y eso, gracias sobre todo a la iniciativa aquí de esta parroquia de Baíña que siempre está muy involucrada y bueno, que nos vaya uniendo con las restantes parroquias de nuestro municipio y con todo el entorno. Pues moitas gracias, pero bueno, aquí máis que nos axudou moito foi María. Porque eu ali, que a verdad que polo WhatsApp, polo teléfono, me doi moito trabajo, pero sempre encontro solucións con ela e sempre me axuda. Así que pido para ela un aplauso por la misa. Pois temos que agradecer ao Centro Cultural, que tamén son eu, a presidenta, pero temos aí xente como Fina, e máis xente que, bueno, que hai un vínculo. Mira, ahora necesitaba alguna cousa e xa Fina foi a buscar o Centro Cultural, que non estamos a ver si unha cousa de uns ou de outros. Belén, que tamén me axuda moitísimo pelo Centro Cultural, e teño que agradecerle moito, non me chores ese. Porque Fina, cando dices algo así, choras así. Son xente moi importante que sempre están detrás de mí. O Concello de Bayona, como xa dixemos, e os representantes dos partidos políticos, moitísimas gracias por interesarse por este acto. A Comunidade de Montes, que ahora mismo están, que unha persona están ocupados, pero bueno, está aí José, que tamén é representante, que a Comunidade de Montes tamén con a súa parte pequeniña, porque eso sí que teño que luchar un pouco máis e teño que estar reuniéndome con eles un pouco máis para que axuden, pero bueno, eles axudan a súa pequena. Os negocios de Bayona e da zona que nos dan publicidade, como non a Samuel Soto, a Abraham Fernández, porque, bueno, Samuel e Abraham son os meus brazos aquí, quero un aplauso para ele, porque sin ele non podía facer. Pepe, que tamén é moi importante, porque na arribada, ainda non nos foi moi ben, o pobre nome botou toda a media tocando a beca para que nos podamos recaudar cartas. Porque claro, non temos tantos medios como para ter uns grandes diseñadores de cartéis. Entón, bueno, temos unha rapaza que a teñe atrás María, que ela no seu ordenador fixo este cartel, e nós, como ela pues estamos moi agradecidos porque nos aforramos as cartas, vale? A xente do mundo da música que está aquí e a todos os grupos porque nos fixeron un precio de amigo. Eu sei que os precios que fan para que nos podamos traer isto non son os verdadeiros, son os precios que eu entreguei de regateo e que queren vir e queren unirse con nós, fan os precios a verdad maravillosos, así que todos teñen o seu mérito. E bueno, a nosas familias que é moi importante, porque ahora mesmo vamos a tomar uns pinchos e quen fai as cousas para comer. Miña nai, meu pai, o tío, a tía, o pai de un, entón claro, as familias un aplauso porque si non que aquí temos as nosas nenas que venen de Paraguai, pero que están involucradas con nos sempre, a Michael, que tamén sempre nos axuda, a Mero, Mari, Mati e toda a xente que ven con nos e parte das calles para pedir publicidades e vender rifas, porque é un traballo moi grande, así que pido sí aplauso para eles. Pero bueno, tamén teño que decir que non vamos a entrar, pero sí queremos alimentos de primeira necesidade, porque todos os anos que temos aquí a representante damos os alimentos a Juani para que poda axudar a todas esas familias de Bayona. Así que aplausos a Juani tamén. E nada, sin máis xa, vamos a ver un vídeo. Eu teño que falar de
pero José para mí foi un descubrimento. Eu a primeira vez que o vin, a verdad que vin como americano, non sabía o que me quería ofrecer, pero traballa con nós, é unha maravilla, é de Madrid, pero quero se quedar aquí en Bayona, traballa moi ben, así que se queredes un día mandar un vídeo, pois eres aí, é unha maravillosa persona, e tamén me aguanta todo o día, porque José con este como outro pago de cambiar algunhas cousas, pero quero un aplauso para él porque, aparte de ser un bo traballador, unha persoa moi, moi, moi boa. Xa forma parte de nós, sabes? Porque aquí van vindo, como viñeron de Costa Rica, quedan sin común, José que ven de Madrid tamén te vas a quedar con nós. E sin máis, ahora se queredes arrematamos, vamos para ese lado e podemos ver o vídeo. E tomamos algo todos xuntos e compartimos. Se queredes facer alguna pregunta, todo vivo que hai. Sí. Juan, queres preguntar algo? Muita xente me di, por que non levas isto para a mañana? Eu, sin ofender a nadie, levaría para a mañana, porque eu quero defender que haya algo aquí en Baíña e que podamos chegar a ser como Ortigueira, porque o profesor de gaita sempre me dice Ortigueira empezou fai 30, non sei cantos anos, e mira onde chegou. Bueno, sería unha bella, o sea, la deixa iso, ¿no? Que cheguemos a ser tan grandes, pero isto tamén é publicidade para a Bayona, como no de todos unidos, eu creo que podemos conseguir todo. Gracias, e pasamos a ver o vídeo que fixo José. Gracias.